bueno, ese duelo, cada un individualmente supera dunha forma diferente, non? E aquí, pola intensidade do traballo, genéranse, pois, amistades moi fortes, lazos personales moi fortes, non? Hai un antes e un despois nesta cidade a través da pequenización de todo o centro e está ben que a xente se alegre de que se avanza e se fan cousas positivas para os veciños, está moi ben. Eu, nese sentido, ningún prurito, eu podo dicir que traballamos cos socios do goberno con total lealtad, con total sintonía e eu só podo ter, pois, palabras positivas nese sentido. Claro, cando non se cumplan ou non se me den argumentos de porque non se cumplan, desde logo non teño ningunha duda de que non só estarei en contra, sino que se podo encabezar calquer movimiento de oposición, pois o farei. Cando me meto na cama, consulto ca almohada e digo, bueno, pois a ver se teño conciencia tranquila de que fixen o que realmente debía de facer. Equivócome, fago mal, non soupen mal, errei, o que sea, pero fixeno convencido, con boa fe, e intentando mellorar a cidade e os veciños aos que me den. O que non entende a señora María, nin ningún cidadano, é que lle minta e que lle prometan cousas que non se poden cumprir. Hai outras dúas visións, toda esa visión estratégica da cidade, de las grandes obras transformadoras, das infraestructuras, de todo eso que me comentaba vostede, por unha parte, e outro, o día a día influye na felicidade dos veciños e veciñas. Bueno, esa rotura da auga, que parece unha cousa mínima, que para a señora María, para outra comunidade de veciños, significa estar sin auga hasta o día seguinte, non? Esas pequenas cousas, e iso quero solucionar. Eu teño unha agenda moi intensa, oficial, onde me dicen onde teño que ir, tal. Cando acabo esa agenda, que a veces é moi tarde, eu sempre me riñen, bueno, non debía decir, pero que agora vai ser público. Teño unha agenda personal onde vou pola cidade. Vou dar un paseo e falar cos veciños que encontro, ou ver pois eu sabía que había un jardín e ainda ver en que estado está, ou se un contenedor que quedamos en que o repoñían a ver se está reposto, e tamén para tomar unha cerveza cos amigos, xa que se xogo tuto, outros xogarán pois ao tuto cabrón, aos chinos, en fin.